un proceso de control exhaustivo de nosos pensionistas como se fosen defraudadores para ir a recadar máis cando eso non se fai con aqueles que botan diñeiro de forma irregular deste país afora. E eses pensionistas que fixeron o seu traballo fora e que agora cobran a pensión neste país, ademais de ser tratados dunha forma cando menos irracional, son perseguidos e pouco axudados cando se toma a decisión de permitir unha regularización extraordinaria das súas ingresos por pensión no estranxeiro. Regularización extraordinaria que vai acabar o 30 de xuño e que moitos deles non poderán realizar simplemente porque desde a Administración non se poñen os medios para que poidan chegar a esa regularización. E me fai gracia que o responsable da Consellería de Facenda veña a dicir aquí unha vez máis, como xa dixo en outra ocasión, que se puxo un link na páxina de Facenda. Eu lle diría a vostede que colla a calquera pensionista retornado de máis de 65 anos dos que estaba xa mañán manifestándose por nada na porta deste Parlamento, lle poña a páxina web diante de Facenda e lle diga se é capaz de facer a súa regularización. Primeiro, un link que obriga a unha certificación digital ou a unha descarga dun documento que ten que autocompletar e que, se cometes un error, te dá mensaxe de error inmediato. Cuestión que calquera pensionista pode facer, porque son todos moi duchos no tema informático. Os hai, pero non todos. Por lo tanto, eso é unha falacia. Non se facilitou desde as páxinas web a capacidade suficiente para que os pensionistas o fagan dunha forma sinxela. Tería que facerse a través da atención inmediata de todos e cada un destes pensionistas. Atención que non está garantizada que chegue a todos antes do día 30. Falamos que no conxunto do Estado son 700.000, moitos deles en Galicia. E vostede dá o dato de que foron atendidas 9.928. Cantos quedan sin atender? Cantos quedan sin atender? Pero máis alá de que se atenda unha reclamación xusta que se lles devolvan unha parte dos intereses, dos recargos e das sancións, cando se vai a facer a devolución dos danos e prexuizos causados? Porque aquí parece que solamente hai danos e prexuizos causados cando falamos dunha grande empresa concesionaria ou cando falamos do lucro cesante de unha multinacional. Pero cando falamos dun pensionista ao que se lle persigue, se lle fai pasar 2 anos de inferno todas as noites pensando que ten que devolver uns cartos que non ten, resulta que aí non hai danos e prexuizos. Aí non hai ninguna responsabilidade de ninguén polas mermas incluso físicas que teñen, digamos que acontecido neste colectivo. Por lo tanto, nos desde Alternativa Galega Esquerra tamén reclamamos que eso se teña en conta. Pero reclamamos que se sean xustos, que non é de recibo que os cidadáns deste país se teñan que defender da súa propia administración que lles aplica de forma excesiva unha norma cando non pode aplicálas, como é o caso daqueles que tiñan unha pensión de incapacidade ou aqueles que recibían, por exemplo, unha pensión de Alemania. Nos parece injusto que se faga eso. E que raro que sempre a injusticia se fai cos obreiros, cos traballadores, cos traballadoras, cos pensionistas e coas pensionistas. Nunca se fai eso cos que defraudan centos de millóns de euros. Aí non se vai por arriba, se asusta por si acaso. E, polo tanto, debería de facerse de oficio estas cuestións. Pero tamén nos parece tremendamente importante que se den os pasos suficientes para que as reformas legais necesarias se poñan encima da mesa, para que se estipulen cuanto a niveis de renta con independencia de onde veñen esas rendas cando falamos de rendas de pensións ou rendas de traballo. Que se estipule ese mínimo para que a partir do cual todos tributen na mesma forma e non se tribute dependendo de cales son os ingresos que reciben, neste caso, pensións. Porque quero recordar de que ademais estes pensionistas que vostedes persiguen, atacan e incluso creo que atracan, son os que manteñen a sociedade galega. Porque son os pensionistas que recollen nas súas casas esos 185.000 desempregados que non teñen ningún tipo de prestación. Son os pensionistas os que manteñen esta sociedade. Sin eses pensionistas sería imposible que a día de hoxe estivésemos na situación na que estamos sin que hubese fora unha revolta social de índole absolutamente revolucionaria. Por lo tanto, nosotros creemos que teñen vostedes unha responsabilidade. E non basta con que digan sempre o mismo. Teñen vostedes sempre dúas excusas. A primeira, acompañamos e estamos do lado dos que reivindican. Para acompañar, eu non os vi nunca moi cerca deles, salvo cando eles o piden. Hoxe a mañan estaban aí fora e non vin a ningún membro do Partido Popular que fose ali fora. A ningún. Ni siquiera a vostedes, señor conselleiro. Pero ademais de acompañar, vostede dice que, claro, unha cuestión de temos dificultades porque non son as nosas competencias. Sempre a excusa competencial. Vostedes son o goberno deste país, o goberno de Galicia. E, por tanto, teñen que estar ao lado dos seus administrados para defender os seus intereses legítimos. E estes son intereses legítimos e nos creemos que vostedes están errados. Pero deberían de explicar
¿Por qué siguen llegando?